Muy buenas, seguimos de directos de este maratón por los días das letras galegas. Agora pues imos con Pilar Ponte, unha profe que seguramente es esa super coñecida por un proxecto super bonito que fixo no seu instituto. É do que me declaro hiper mega fan, agora mesmo yo penso dicir. Y a ver, voy a meter algo de música para animar esto. ¡Buenas, Pilar! Va, fíjese Perfectísimo, ya estamos en no directo. Antes de nada, quiero declararme hiper mega fan teu por el proyecto 21 días co galego. ¡Ay, qué Es maravilla! un éxito que digo. Muchas gracias. Mira, una pregunta. ¿Uso Dime. cascos o micro o prefieres así? Como ti estás me escuchando perfectamente. Yo ahora sí, perfectamente. Pues así, perfecto. Din que a mí A mí, a mí, utilizar a mí, a tal. primera experiencia en Instagram en directo. Que no sé Me esa encanta. última. Está bien. Pues sí, que estou super encantado por este proxecto que iniciaste no teu instituto, que logo se trasladou a moitos outros institutos, e algo que me gusta do proxecto é que funciona. Así que sí. ¿Cómo te surgió la idea esta? A ver, bueno, en primer lugar, parabéns polo teu traballo, polo que estás facendo hoxe, polo que estás todos os días. Moitísimas gracias por convidarme. Pois mira, xurdiu destas cousas que ás veces unha persoa está inspirada e ten unha idea que parece que é bastante chorra, que logo a pose en práctica e resulta que funciona e os demais les gusta, non? Pois nada, eu quería facer algo para poreme o alumnado do IES da Pobra do Caramiña. Quería facer algo que implicase que falasen. Entón, bueno, pues pensei no tema este dos retos, de montar algo, bueno, es que son moi boiños, estiveron polo labor, e así, pues, logo sumáronse máis cursos, foi a cousa continuando, e así levamos dende 2013. E como foi pois iso chegar a, por supoño, ao Consello Escolar ou a falar con as outras profes de galego, elevar adiante, sobre todo como o alumnado pois o tomou. Hubo como reticencias de non me gusta o proxecto, vou non facer para aprobar galego ou a xente involucrouse realmente viviu no ben. A ver, en primeiro lugar, mira, é que aquí houve como varias fases, non? Eu o primeiro ano fixen só co meu alumnado. Eu aquel ano daba clase en segundo da ESO e primeiro de BAC. Entón, fíxeno coas miñas aulas, exclusivamente. Teño que dicir que no meu caso os prexuizos operaron ao revés. Eu iniciei no temendo que en un lugar como a Pobra do Caramiñal, que bueno, que teñen así cada vez menos, pero tiñan así a fama de ser os señoritos da ría, non? Eu xa traballara en Ribeira, dicían, bueno, a Pobra son outra cousa, e tal, os de Rianxo, os da Pobra son outra cousa, son de la Puebla. Eu tiña, sí que tiña algo de prexuizos, no sentido de que o mellor, pois, nas familias, podía mellor, non caer moi ben, ou podían pensar que era unha intromisión na súa vida privada, porque o proxecto implica falar as 24 horas, es decir, no, eso significa sair da porta da aula, que iso é fundamental, eu creo que é un dos objetivos que temos que ter sempre os profes, que o galego saia da porta da aula, e o que pero tamén implicaba entrar na porta da casa, non? E aí, pues, evidentemente, cada un é libre de falar no que queira, e tiña medo que se considerase unha imposición, non? Para miña sorpresa, ese primeiro ano non tive ningunha queixa. E sí que me xurdiu un abraio alucinante cando chegaban rapaces e dicían, pois Pilar, na miña casa imos cear en galego. O outro, ah, pois nos imos xantar. E outros, pois nos imos falar algo a fin de semana. Iso sí que era algo co que eu non contaba ni remotamente que pasase, sinceramente. A implicación dos rapaces, a ver, pedirle a un estudante que non faga algo para aprobar, ser, bah,
é ser un profe parvo, non? É dicir, é claro que o facían para aprobar, é normal. Eu tamén o faría para aprobar, non, para quitar nota. Agora, os rapaces que o tomaban en serio, nos 21 días, unha parte fundamental da actividade era, son unhas reflexións que fai cada persoa individualmente, non? É dicir, os rapaces tiñan que chegar ás súas casas e todos os días pola noite, como que deixa de fumar ou inicia calquera outro tipo de reto, facer unha reflexión a nivel persoal de como primeiro, como levas o reto e logo o que significa para ti ese reto. E para mí era moi, moi importante que cada persoa analizase que relación tiña co galego, porque a relación que cada un de nós ten co galego é singular, é dicir, tiene unha aula, tes un montón de rapaces, algúns falan galego, outros non falan, a inmensa maioría non falan galego, pero aínda dentro dos rapaces que non falan galego, a súa relación coa lingua é completamente diferente. Hai xente que non fala galego, está nunha casa onde ninguén fala galego, pero mellor ten uns avós que sí que falan. Hai xente que agora está nunha casa na, onde ninguén fala galego, ni ninguén na familia fala galego. Outros están en casas onde todo mundo fala galego, pero eles, cando veñen ao instituto, non o falan. É dicir, a casuística é moi diversa. A min, para min era moi importante que un analice que relación ten co galego e por qué. Porque en ese por qué xorde a necesidade de comunicarte coa túa familia e saber por qué tamén. E leva a preguntarlle aos teus pais, aos teus pais, porque ti tes o mellor curmáns que sendo, sí que falan galego, en cambio ti non o falas. É dicir, eu creo que é importante para calquera falante, nun momento determinado. Outra cuestión é si en que momento da vida é ideal facer ese tipo de reflexión ou un está maduro ou madura para facelo, pero sí que é importante analizar que papel queremos que as linguas teñan na nosa vida. En ese sentido, eu creo que os 21 días co galego o que fan é deixar unha semente. É dicir, ninguén vai comezar a participar nos 21 días co galego entra falando en castelán e sai falando galego. Bueno, houve un caso, dende 2013, houve un caso. Pero tampouco, é dicir, iso sería algo extraordinario, completamente extraordinario. Agora, eu creo que é unha experiencia que se fai en serio, é dicir, se o profesorado que a conduce o toma en serio, porque iso é fundamental. É dicir, se ti faz unha actividade de dinamización lingüística na que non crees, iso non vai funcionar. Iso non vai funcionar. Porque o alumnado, como calquera de nós, que primeiro entende que a mí non me podes vir vender unha moto. É dicir, se ti non crees en algo, eu non me vou comprar algo no que nin ti crees, non? Evidentemente. Pero cando en realidad o profesorado está implicado e te esforzas moito e os rapaces van entrando na actividade e apostando pola actividade, sí que é certo que o que varía moito é a actitude lingüística cara, por exemplo, ás persoas galegofalantes. Os 21 días sí que, en ese sentido, mudan as actitudes. Quer dicir, aumenta o nivel de respeto, diminúen, digamos, as malas actitudes mesmo verbais, que é certo que cabezas hai menos. Cabezas había menos, o mellor parece que nestes dous últimos anos volven a aparecer actitudes de desprezo pola lingua que levaban, que parecían superadas, non? De hai xa bastantes anos e agora parece que ás veces volven a aparecer. E muda tamén a mesmo a posibilidade de verse un como galego falante. É dicir, eso é moi importante. Saber que un pode imaxinarse sendo galego falante. É dicir, pode entrar nas nosas posibilidades cerebrais. Non? Eu recordo que unha rapaz me dicía, mira, nestas grabacións, non? Pero, claro, que eu imagíname moitas cousas. Pero galego falante non me imagino. Pero, como é imaginarse galego falante, non? Era como, eu teño a miña realidade, hai xente que fala galego, non? Pero
Outra cousa, ser outra persoa. Iso sí que é moi importante, que se dan conta de que ser galego falante o que fai na tua persoa é sumar, non restar, non? Bueno, por esa reflexión de que esa afirmación tan básica que facemos todos os profes, de todas as linguas suman, ten que, aparte de ser unha afirmación teórica, ten que ser algo real nas nosas vidas, non? Ten que ser algo que apliquemos na realidade da nosa vida. E xa non me acordo que me preguntaste, porque sabes que me enrollo No, no. muitísimo. Perfectísimo. Quería explicar un proxecto de, sobre todo, a aceptación que tivo entre o alumnado, pero non che, non, eu non me creo que só unha persoa se convertía en neofalante despois do proxecto. Sí, que o saiban, se hai máis que avisen. Claro. O que sí que me ten pasado de atopar, bueno, teño bastante relación, o bueno, gústame manter relación con rapaces e rapazas os que lle dei clase, e sí que é certo, broma típica. Ai, Pilar, se me vixes agora en Santiago, ligando en galego, bueno, non dirán. E a ver, e ti non sabes a mí o gustazo que me das que me digan iso. É dicir, no, o millor tenían falado galego, bueno, moi probablemente. Pero que o millor sí que ter participado nos 21 días con algo mudou para algo, digamos, estar máis proclive a recibir con agrado o paso, pois eu creo que o millor aí sí que se sumou algo. E ao mellor pode ser que non se convertiran neste momento, non? De despois acabamos 21 días, pero continuamos falando. Pero ao mellor que for o xerme esa semente que está imposta, ao mellor nun futuro, cando teñan máis consciencia, non? Claro. Unha mentalidade máis madura. Digo, ei, espera, que isto que me decía a Pilar, pois, vou non retomar. Claro, é que a ver, tampouco a adolescencia é a etapa na que nos tomamos decisións adultas. É dicir, ti non é na adolescencia comezas unha carreira, pero logo realmente, unha vez que a comezas é cando decides isto que me gusta continúo aquí ou me cambio, ou son momentos en que dices o que quero facer con miña vida é isto, ou quero vivir aquí, ou quero marchar para outro lado, ou quero vivir con esta persoa ou non. É dicir, ese tipo de decisións maduras moitas veces tamén se toman, moitas veces non, soen tomarse nunha determinada idade. E o cambio de lingua, en moitos casos, acontece nesa mesma franxa de idade. É dicir, o efecto, este chamo yo o efecto Santiago, ¿no? E digo que son das que pensa que Santiago pola lingua fai moito. Fai moito, Santiago pola lingua fai moito. É dicir, é moi habitual atopar xente que o millor na súa localidade de orixe non falaba galego, e dependendo o millor, que tamén está certo que se relaciona con determinadas carreiras, pero non necesariamente con filoloxía. Se vas a estudar a Santiago, te moves en determinados ambientes, de súpeto, un día apareces na tua casa, nunha reunión familiar, sendo galego falante, e os demais dicimos, wow, e digo, qué maravilla, que Santiago va pasada. É o que Non fai hai nada mellor. a zona vella pola noite. Sí, a zona de Santiago dinamiza moito o galego. Entón, sí que Claro. é certo que nesas cidades, sí que cando se toma o mellor ese tipo de decisións, pois ao mellor algo hai unha semente dos 21 días. Non o sei. Eu que sí que teño moi claro que calquera estudante que participe nos 21 días co galego, ao final da experiencia, inda que só sexa nas actividades que ten que realizar e entregar, falou moito máis tempo galego que en todo o resto do seu ano académico na materia. É dicir, iso sí que podemos medir. É dicir, non podemos medir o sentimento, os graos de sentimento, non? Bueno, podemos facer enquisas de actitudes lingüísticas. Agora, o tempo de uso real sí que podemos medir. Precisamente, algo fundamental en calquera lingua, non só en galego, é que se use. Se use, es decir, de nada nos vale, a ver, o coñecemento gramatical é necesario, é útil, pero o que non pode ser é o coñecemento gramatical tirado no lixo, se logo non hai unha posta en práctica dese coñecemento gramatical. E aí os 21 días, sí que, nese sentido, sí que funciona.
Como outras áreas, como outras iniciativas, eh? Que un dos motivos no que pensei proxectos en galego que funcionaran ben porque o que quería facer neste maratón era buscar persoas pois iso, que fan cousiñas que realmente transformen pois o pensamento sobre a lingua porque como levo dicindo todos os directos as persoas que me levan escoitando todo o día deben este tío, repite isto moitísimo pero así queda tamén neste vídeo que os problemas xa sabemos, os cales son os problemas da lingua. Ora o que temos que buscar é solucións. E, por exemplo, o teu proxecto de 21 días co galego para min foi unha solución xenial para unha determinada idade que está nun momento de cambios, non? Por iso me fixo moita ilusión, pois eso, que viñeras aquí a contar o proxecto. Moitas gracias. Eu, bueno, vaya por diante que non te puiden escoitar ao longo do día. Claro, pasa nada. No, primeiro que se me ocorreu, escoitei a Carlos Cañón, que eu xa lle poñía aí 20 para casa, que vai volvendo, que me encanta sempre escoitalo. E unha pregunta, isto despois pódese ver? Isto despois queda gardadísimo porque mateime a buscar cal era a forma de poder gardalo. Porque Ah. estaba era un desperdicio total tirar estos 24 horas nada máis. Sí. Ah, vais a poder ver, perfecto. Digo, porque como sei que me perdí a xente e me vou perder a xente a continuación para poder verlos despois. Me estamos comentando, perdón, o de... Ah, o de pensar en, o de que pensaches en proxectos positivos. Eu creo que hai, no tema da lingua, a ver, hai dúas necesidades, é certo que hai dúas necesidades, é dicir, hai unha necesidade de poñer sobre a mesa que é o que non funciona ben e denunciar o que non funciona ben. Iso está claro. Pero eu creo que tamén é moi importante centrarnos en que, malia as circunstancias, sexan as que sexan, temos que agrandarnos e continuar para adelante. Non? Entón eu digamos que eu son estou máis nesa liña, non porque non me identifique coa outra, senón porque teño que dicir que tamén é máis gratificante a nivel vital. É moito máis gratificante. E sí que é certo que eu creo, bueno, xa se viñan facendo, xa viñan habendo iniciativas moi moi chunas, pero eu creo que sí que últimamente, nos últimos anos, estamos o mellor axudados tamén polas novas tecnoloxías que nese sentido multiplican, non? O a acción dinamizadora. A nós, por exemplo, cos 21 días pasa. Unha cuestión é un centro que faga un vídeo e o mire os alumnos dese centro ou que ti, o mesmo vídeo, están traballando con el profesores e profesoras en centros que nin sequera están participando nos 21 días. Eu, afortunadamente, eu dende que comecei cos 21 días, como sempre colguei nun blog, non? Está aí o histórico. Sempre me pasou de compañeros e compañeras que aos principios eran coñecidas, pero logo xa xente que non coñeces de nada, que che escribe e che di, mira, pues tome moito este vídeo, ou esta actividade, estou facendo con meus rapaces e tal. En ese sentido, as novas tecnoloxías están facilitando moito que podamos compartir e xa crear conxuntamente. E agora, cando teño que meter a cuña de aulas galegas, porque, como comprenderás, tiña que ser. Que un poquillo también o espírito de aulas galegas, no, o feito de poder compartir recursos en galego. Iso fai que, por exemplo, pues, estou pensando na última proposta de desconfinar a lingua de desescalada de Nel Vidal, que é maravillosa, por exemplo, ou outros materiais de outros compañeros que eso podes quitar o sombrero e dicir, iso é máis, eso dicen, pos meus, iso pos meus, non? E tes algún proxecto así en mente tamén agora que digas, vale, 21 días co galego está moi ben para este trimestre, pero no segundo trimestre voulles meter esta nova actividade. Tes así algo pensado tamén por a cabeza? Mira, eu realmente estes dos o ano pasado este dende que os 21 días co galego deixaron de funcionar, deixei de facelos só no centro e pasei a facelos en colaboración coa Secretaría Xeral de Política Lingüística. O ano pasado en 4 centros, este ano en 10 centros. Iso supón un traballazo. Me Supón un imagino. traballazo
É unha maravilla, é unha honra coñecer outro que eu nunca pensaría que pudese haber compañeros de outros centros dispostos a asumir unha iniciativa miña e logo coa mesma ilusión ou con máis. Que iso a verdade teño que non sei que non, mellor non tiña moi crido, pero sí que me sorprendeu, é dicir, é maravilloso chegar a unha reunirte con profes dun centro, explicarles unha iniciativa, non? Ou como a levas a cabo, e ver que están ilusionadísimos, desexando facela, iso é un subidón, un subidón maravilloso, de decir, podemos facer aínda xuntos moitas cousas. Agora, dende o 13 de marzo, metime aí, estou mergullada, son aulas galegas, entre o meu traballo e aulas galegas, e realmente neste momento estou sendo parasita do que están facendo outros compañeros, como este caso que te decía de Nel Vidal, non? Ideas así chulas de momento non teño máis, non teño máis. Bueno, claro, é que o curro que debe ser, pois non, claramente a cabeza non dá para pensar máis cousas. Bueno, esta semana, por exemplo, co tema das letras galegas, hai unha compañeira, Mar Hermida, máis a mí se nos ocorreu intentar recompilar o todo que atopábamos de Carballo Calero maravillosamente, e que non nos deu tempo, non nos dá tempo. E logo a xente, ao comezar a ver a entrada, non, os galegas empezou a, como non víamos, nos, é certo que puxemos, e agradecemos, se alguén sabe de algún recurso que non este aquí, que non lo envía, non? Eu non sei que mellore a miña sensación por estar facendo esa entrada e que non recordo, eu non teño sensación de haber ningún autor o que se dedicase ás letras galegas do que houvese tantos materiais para implementar en aula. A mí, dende logo é a sensación que estou tendo. Será tamén o confinamento que fai que nos volquemos todos máis o que comentábamos antes nas redes, pero ti te pos a buscar hoxe, comezamos a facer, porque dixemos, en vez de escrito, pusimos facer xa unhas listas de reproducción en YouTube. E tes poemas, lecturas e interpretacións de poemas de Carballo Calero, pero moitísimas, pero moitísimas, moitísimas, moitísimas. Titoriais, recursos de xogos, escape rooms, pasapalabras, desde todo. Aparte dos materiais máis canónicos, tipo estudos sociolingüísticos, é dicir, estudos literarios, non? Aparte do que, digamos que sempre o PAC, que chamaba o non letras galegas, pois unha boas biografías dos autores, edicións de obras completas, etcétera, etcétera. Eu creo que este ano está sendo un ano das letras galegas moi moi participativo. Ou é a sensación que me está dando a min. E cando antes estabas comentando o tema de se ampliar ou non o ano Carballo Calero, sinceramente eu non teño moi clara a miña opinión sobre a ese respecto. Non, digamos que teria argumentos a favor e argumentos en contra. Pero tamén creo que o feito de pasalo para setembro vai facer que o ano Carballo inciso. A mí hai algo que me molesta moitísimo é que o día das letras remate o ano das letras. É Ya. dicir, eu noto que no, polo xeral todo é antes do 17 de maio. E pasa o 17 de maio, parece que desapareceu. Non, é un ano enteiro, é dicir, e resulta que, por exemplo, a nivel académico, o primeiro trimestre, é dicir, un tercio do curso é despois dun verán. E ti, todos estes anos, que sae dos autores homenaxeados despois do verán? Que se fai despois do verán? É un tercio do curso. Non se fai nada. Entón, se ti quitas ese tercio do curso e quitas o mes de xuño, claro, a partir do 17 de maio, quitas xuño e o mes de curso, de 9 meses do curso, estás quitando 4. Deste conta. Entón, eu creo que este ano, o feito de... Perdón. O feito de pasalo
a outubro, bueno, decir, pasaba despois do verán, non? O que vai facer é que por primeira vez gañemos un trimestre. Entón, independentemente de que se decida prorrogalo ou non, teño a sensación de que se vai traballar moito máis este ano a Carballo Calero que se traballou outros anos a outros autores. Non sei, Pues é a hombre, miña... sí, no, seguramente a nivel educativo, pues claramente, además con tema de las clases virtuales y tal, pero por ejemplo, cuando decía todos los directos anteriores, ¿no? Cuando salía esta pregunta, era o mejor más vivir o día las letras, en el sentido de o mejor ir a ver pues, un espectáculo musical, una obra Sí, de teatro, socialmente, socialmente, sí. claro. Poder pues, disfrutar, o bien empezar unos artistas en honor a Carballo Calero, que estoy segurísimo que si no hubiera coronavirus estaría todo el país lleno de actuaciones. Pero bueno. Sí, es que, a ver, desde luego, hay a otro nivel, para quiero decir, para todo el sector de los artistas, esto está siendo un mazazo. Increíble, es decir, ahí tenemos que apostar, igual que tenemos que apostar por lo pequeño comercio, tenemos que apostar por los artistas, tenemos también que apostar por los artistas, como profesora, gustaría también reivindicar apuesta por los artistas que viven con nos, por los artistas que normalmente se dedican a hacer espectáculos relacionados con el sino. Es decir, hay moitos contacontos, hay compañías de monicreques, es decir, hay os propios escritores, as propias escritoras, escritores, que aparte de falar de súa obra, moitas veces tamén pues, fan ciclos falando das persoas homenaxeadas nas letras galegas. Es decir, temos que lembrar que esa xente ten que seguir vivindo, comendo e gozando da vida igual que os demais, non? Correcto. Nese sentido, efectivamente, o feito de estarmos como estamos, esa parte das letras galegas aí douche a razón, esa parte das letras galegas neste momento non existe. Non existe. Sí. Eu por eso espero que, non sei o que fará a academia, elas decidirán que é o mellor, pero que tamén incluso teño medo que nos 2021 a situación non siga como está sendo agora, non, de todas confinadas, Claro. senón pero que o mellor non está moito mellor. Por iso, a ver. Bueno, está por aquí Yo Pedro eso te digo, Barandarín, ¿no? que é un No, no contacontos. teño muy clara, no teño muy clara opinión, porque tamén a lo mejor hasta puede llegar a ser contraproducente. Es decir, porque las letras galegas, digamos que, no sé cómo decirlo. É que eu teño a sensación de que este ano, eu, por exemplo, cos meus rapaces, claro, é que a sociedade non é só o ensino. Aí douche a razón, non? E non é que o autor non dea para 2 anos. Non? Este autor como outros, non? Nada. Efectivamente. Pero non sei se o mellor de estar 2 anos co mesmo autor pode ser, pode como minguar o impacto do propio Día das Letras. Es decir, a mí tamén me preocuparía estendelo e que o ano que ven fose, como se diría eu, como unhas letras galegas light. Non sabes? Pero non teño, xa digo, non neste sentido, é que non o teño claro, porque hai motivos para decir, non, é que estaría moi ben continuar, porque hai moitas cousas que non se están podendo facer, estaría ben facelas, pero tamén hai argumentos en contra. Lamento, porque eu era de las votacións estas que facemos todos os anos. Eu era das que tiña monovoto. O meu monovoto era Carballo Calero ata que yo dean a Carballo Calero. Agora, o ano que ves... Sí. Eu xa sei que bueno, en determinados círculos non estaba moi ben visto porque había opcións de mulleres relevantes e todo isto, pero creo que Carballo Calero era unha cuestión dunha débeda imperdoable. É dicir, era de xustiza que Carballo Calero tivese un Día das Letras. Entón, agora xa
nas próximas quiñeras teré que mirar a ver máis cal é o candidato, pero está moi contenta con que no teñan. Unha usuaria que se chama Teresiña Vilamor suxeriu agora mesmo que unhas letras galegas deben ser para todas as profes de ensino, bueno, de filoloxía, entendo, galega. A ver, que temos aí o problema de estar mortos. Eu creo que o club de estar morto no momento non nos queremos anotar. Este club de momento non nos queremos anotar. Outra cousa sería o tema de bueno, realmente a Asociación de Escritores non xa ten autores destacados, homenaxeados, pero sí de tamén ter algún tipo de conmemoración para as vivas e os vivos. As vivas e os vivos. Porque o feito de que pasen 10 anos no mínimo, que pasen 10 anos no mínimo, pero normalmente te pasan moitísimos máis, non? Fai que se perciba tamén como unha cuestión ás veces de, bueno, de estar homenaxeando a alguén que sí, que o mereceu, que fixo moitas cosas, pero que esas cosas como que están un poquinho distantes, non? Distantes. Eu creo que a literatura, de feito, cada vez ao papel dos escritores e das escritoras, non son agora só persoas que escriben as súas obras, senón que son mediadores que están aí, que os vemos no seu Instagram, no seu Facebook, na libraría, na biblioteca, que os vemos interactuando con nós. Eu creo que, nese sentido, a literatura tamén hai que tocar. Entón, que sería bom dedicarlle a alguén vivo esa unha festa, unha homenaxe. Agora, o problemático que sería iso, tamén temos que ter rodillo. Porque se agora se va falando de xente cunha perspectiva de como mínimo 10 anos a hora de valorar a continencia en onda de homenaxear a alguén, imaginémonos a problemática de decidir homenaxear a persoas vivas. As influencias. As influencias, as envexas, porque eu creo que nestes temas tamén, por desgraza, soemos ser bastante pouco xenerosos. Poucos generosos. Por iso a min é unha iniciativa que me encanta, é a da homenaxe que fai a Asociación de Escritores en Lingua Galega os autores. Porque a xente que co dicirlle as cousas boas cando aínda podes coitarte, non? Eu creo que des justicia. Dicía antes, Alba, que estamos moi concentrados nas persoas mortas. Que temos unha obsesión por celebrar eso, a xente que xa non está aquí. E o mellor non vos falta razón tampouco. A ver, que logo tamén está moi ben, algo que está moi ben das letras galegas e que tamén serve para poñer en valor dende hoxe contribucións que se fixeron nun momento histórico determinado, non? Falo a nivel de música, a nivel, por exemplo, o que está pasando este ano con Carballo Calero, a nivel de análise da cuestión, da problemática da cuestión lingüística, serve tamén para, collendo un beneficio de poder ter unha perspectiva histórica, pero decir, bueno, onde estamos, onde estivemos, onde estamos, enriquecer iso, non? Está ben. Pois te vou xa cun atraso xeneroso a da persoa que ven despois, supoño que era asasinar. Agradecerche Ay, sí, mi... A verdade é que se me pasou. Que estou atrasando directos, pero bueno, agradecerche mil, Pilar, que bueno, nos agasallares están aquí de tarde para falar con nós. Sobre todo agradecerche este proxecto tan fermoso, non, que xeches na xente máis nova. Esperamos que haxa moitos máis días co galego, pues na xente nova dos institutos, na xente que non somos tampouco tan novas. 21 días co galego é máis. É máis. hai que fixarse, non é máis. É verdade. Non é máis. Moitísimas grazas polo convite, de verdade. Pues nada, parabéns. Obri. Pois seguimos directos, é un millón. Vale, un mico, chao. Micos.